aldea a carón na fermosa vila de Sar. Vai xa para 7 anos. Os pais de Seliña son galegos, o mesmo que a súa familia toda, e consideraron moi natural falar coa súa nena na lingua galega que eles habitan a cultivo. A Seliña, pois, deprendeu a falar na lingua nai dos galegos, pese a que esta determinación dos pais de Seliña non foi ben vista por moitos. Lémbrome moi ben dun día que estando os pais e a nena nun comerciucho da vila, o decatarse que a nena falaba galego, moi aflixida e compulsiva, chea de lástimas pola nena e de nosos polos pais, exclamou a tendeira. ¡Oh! Y le habla gallego. Qué pena que no le hable en castellano, con lo riquiña y fina que es la niña. Si fuese un niño, aún pasaba, pero enseñarle gallego a una niña tan guapa... Esa nena, protagonista do escrito de Valentín Arias, é a súa filla, Xela Arias, a que neste ano dedicamos o Día das Letras Galegas. A Real Academia Galega acordou homenaxear a que foi unha das voces máis destacadas da poesía galega contemporánea. Xela Arias, que nace en Sarria en 1962 e morre en Vigo no 2003. É autora dunha poesía singular, transgresora, sincera e comprometida. Debemos lembrar tamén o seu labor como editora e traductora, que verteu milleiros de páxinas de clásicos universais ao galego. Amparo Castaño, nai de Xela Arias, fala da súa filla e axúdanos a coñecela. Xela é a primogénita de Amparo e Valentín. Pasa os 3 primeiros anos de vida na Granxa Escala de Valeiros, onde o seu pai exercía de mestre. Despois, uns anos en Lugo, e xa a continuación se trasladan definitivamente a Vigo, pero sen perder o contacto con Sarria. Foi unha cativa que sempre escribiu e medrou en liberdade, nun fogar onde a cultura era parte da vida cotidiana. Unha muller cun fondo sentido da xustiza e da igualdade desde ben nova. Dinos a nai que foi ela quen decidiu matricularse cando chegou un momento no Instituto do Calvario, en Vigo, porque era mixto, a diferencia do Santo Tomé que lle tocaba e era feminino. Se hai unha palabra que define, é loitadora. Sempre foi unha loitadora. Cando estaba cursando o curso de orientación universitaria, decidiu deixar os estudos para comezar a traballar en Edicións Xerais de Galicia. Os seus traballos como editora e traductora serán unha aportación moi importante para a normalización da lingua galega. En 1991 retoma os estudos e cursa Filoloxía Hispánica na Universidade de Vigo, licenciándose en 1996 pola Universidade de Santiago de Compostela, iniciando a especialidade en galego-portugués. No curso 1999-2000 comeza a traballar como mestra de ensino secundario. Impartirá clases de Instituto de Santa Comba, Moaña, Pontevedra, Santiago de Compostela, A Guarda, Redondela e Vigo. A poesía de Xela Arias está concibida como un xeito de indagar e cuestionar a orde das cousas, de describir o que se aprende a ocultar, a que escuda do eu fonda e reflexiva, a afirmación do corpo feminino, a perspectiva de xénero e a procura de novos espazos para a poesía mediante a recitación ou o diálogo coa fotografía, a música e a pintura. En 1986 foi finalista do Premio Losada Diego, co seu primeiro libro, Denuncia do Equilibrio. En 1990 saíu do prelo Tigres como a cabalos, volume no que os versos e a fotografía se fusionan. En 1996 apareceu o seu terceiro poemario, Darío a Diario, dedicado ao seu fillo, abordando maternidade cunha ollada afastada da visión tradicional. No 2003 publica o seu verdadeiro libro Intempérrime, unha poesía que representa perfectamente a Xela loitadora. A clase de sexto quixemos facer un acróstico dedicado a Xela Arias. Xuntas estamos loitando a diario. Armadas con ríos de igualdade, adiante sempre. Xuntas estamos loitando a diario. Armadas con ríos de igualdade, adiante sempre. Xuntas estamos loitando a diario.
Armadas con ríos de igualdade adiante sempre. Xuntas estamos loitando a diario. Armados con ríos de igualdade adiante sempre. Xuntas estamos loitando a diario. Armadas con ríos de igualdade adiante sempre.